Hola, chamo-me Maruxa, que estudo en terceiro D do Ponte dos Rozos en Arteixo. Vou a recomendarvos Matriusca. Eras unha vez un carpinteiro que facía bonecas de madeira, facía un pouco picas, un pouco gordiñas e un pouco alegres. Un día, o carpinteiro encontrou un trozo de madeira e dixo: deste trozo de madeira faré a miña mellor boneca. Foi ao taller e fixo unha boneca moi bonita e chamouse Matriusca. Puseu na súa mesilla de noite e cada mañá decíalle: querida boneca Matriusca, como estás? E a boneca seguía en silencio. Pero un día a boneca dixo: non moi ben, quero ter un bebé. Entón o carpinteiro quedouse e foi correndo a prepararse un té. Ao día seguinte xa había olvidado todo. Entón volveu a preguntarlle: querida boneca Matriusca, como estás? A boneca dixo: non moi ben, quero ter un bebé. Xa te dixo onte. Entón o carpinteiro dixo: non, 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 requete non, non e non. Pero a boneca insistiu tanto que tivo que facelo. E foi ao taller, colleu o trozo de madeira, talón e fixo a Triolusca. E se queres saber máis, le o conto. A min gustame este conto porque é moi divertido. E tamén fai xerrir.